O pasado mes de decembro, o Concello de Pontevedra disolvía o organismo autónomo do Pazo da Cultura e, como consecuencia, Pilar Portela era despedida como xerente. Pouco máis tarde, a afectada decidía acudir aos tribunais para que o seu despedimento fose considerado nulo. Hoxe a xustiza dalle a razón. O xulgado do social número 3 de Pontevedra asegura que o seu despedimento foi improcedente e o Concello terá que indemnizala con 127.000 euros. A sentenza di que é despido improcedente, que rexeita todo argumentario de despido nulo, porque era un pouco no que se baseaba a demanda, di que non é despido nulo, que non hai unha acción-reacción, é dicir, o Concello non reacciona contra a traballadora, sino que toma unha decisión e a traballadora reacciona contra o Concello, que é moi diferente. Carme Fouces mostrou hoxe o seu descontento coa indemnización fixada e asegurou que Pilar Portela xa recibiu unha compensación económica cando foi cesada. Ademais, a Dil de Cultura asegura que hai incoherencias con respecto ao cargo que ocupaba. Hai unha pequena incoherencia na sentencia que, por unha banda, queda acreditado que era alta dirección e, por outra banda, e de feito o que a indemnización vai sustentada na alta dirección, e todo o que establece tamén o fala en ese sentido, pero, por outra banda, di que as funcións eran como dunha xefa de servizo a rasa. É como unha especie de incoherencia aí un pouco difícil de casar. Hai unha incoherencia na sentencia que nos resulta difícil de entender, porque se é alta dirección, é alta dirección, e se non, non. Onde si houbo un erro foi no contrato que tiña Pilar Portela. Ela tuvo un contrato dun ano que se mantivo no tempo ese contrato sin modificar ata que se disolve o organismo autónomo e se ve que efectivamente hai un contrato, que había un contrato para un ano. Correcto. Deben ser, o que debería ser, era, pasado ese ano, teríase que cesar a esa directora xerente, a directora xerente que estivo os 20 anos, cesar e establecer outro criterio para cubrir ese posto ou establecer ese posto da maneira que se considere. O Concello asegura que recorrerá esta sentenza ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia.